O acusado de esparexer cocaína na cara de 2 policías nun hotel de Vigo cando ia ser detido quedou finalmente en liberdade. Foi logo de recoñecer os feitos e aceptar unha pena de conformidade de 3 anos de cárcere por un delito de tráfico de drogas. Non entrará finalmente en prisión se comeza un tratamento de desintoxicación e non delinque nos próximos 3 anos. O acusado recoñeceu os feitos durante o xuízo que se celebrou na sección quinta da Audiencia Provincial de Pontevedra con sede en Vigo. A Fiscalía pedía para él 5 anos de cárcere, pero modificou a pena. Entende que era consumidor, introduce atenuante por drogadicción e rebaixa a 3 anos, que non terá que cumprir se comeza un tratamento para desintoxicarse. Cambiou a máis o delito de atentado polo de resistencia por propinarlles puñadas, patadas e dentadas cando ían detelo e unha multa de 150 euros. Os feitos remontanse ao mes de marzo, cando os axentes acudiron a un hotel de 5 estrelas de Vigo onde pasara a noite. Non quería abandonar o cuarto, malia que xa llo pedira a dirección do establecemento. O agora condenado tiña unha bolsa de cocaína que agochaba nos pantalóns. Tragou parte dela e a outra tiroullela á cara dos 2 policías. Conseguiron recuperar parte desa droga, uns 100 gramos, que tería un valor de 31.000 euros, polo que é condenado tamén por un delito de tráfico de drogas. A condena foi ditada xa en sala e é firme.